institucional a que, si les parece, voy a dar lectura en defensa do ceo nocturno. O Parlamento de Galicia asume na súa integridade a declaración sobre a defensa do ceo nocturno e o dereito á luz das estrelas na declaración de La Palma 2007 e de maneira explícita recolle algunhas das súas ideas fundamentais. Primeiro, o dereito a un ceo nocturno non contaminado que permita gozar da contemplación do firmamento debe considerarse un dereito inalienable da humanidade, equiparable ao resto dos dereitos ambientais, sociais e culturais. Segundo, a difusión da astronomía e dos valores científicos e culturais asociados deberán considerarse contidos básicos a tratar na actividade educativa. Terceiro, é imprescindible o control da contaminación luminosa en todo o territorio galego, dado o impacto que xera sobre moitas especies, hábitats, ecosistemas e paisaxes. Deberá promoverse e exixirse o uso racional da iluminación artificial para minimizar o resplandor que provoca no ceo e evitar a nociva intrusión de luz sobre os seres humanos e o medio natural. Cuarta, os lugares que presenten condicións excepcionais para a contemplación do ceo, e en particular aqueles máis aptos para a observación con fins científicos serán obxecto dunha protección especial. E, por último, deberá fomentarse o turismo responsable e sostible que faga da paisaxe noturna un recurso a proteger e poñer en valor. Santiago de Compostela, 29 de setembro de 2015.